Hoxe vouche dar un truco para teres un contrasinal seguro. Sí, un contrasinal, e non unha contraseña, que iso é un castelanismo. Ter un contrasinal forte é esencial para que ningún ciberdelincuente entre nas túas contas. E que necesito para que un contrasinal sexa forte? Pois que sexa longo e variado. Se teño un contrasinal composto de 6 números, un cibercarracho pode adiviñalo de forma inmediata. Que ben! Outro paspán que puxo de contrasinal 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pero o conto cambia se uso un contrasinal con 14 caracteres, que combine números, letras maiúsculas, letras minúsculas e simboliños. Como este, por exemplo. Ai, mi má, que puxeron un contrasinal arrevesado. Normal que teño un xerador de contrasinais a prova de bomba. Sí, dalle. Sabías que este contrasinal con 14 caracteres tarda en descifrarse 200 millóns de anos? Recorda este consello de Ciberester. Usa sempre contrasinais fortes. Dígocho eu.